De seguro que Alberto Rama non esquecerá xamais o día do seu 43 cumpleanos. Pasouno na UCI, intubado e sedado. Este enfermeiro muradán contaxouse en pleno pico da pandemia, traballando nas urxencias do Clínico de Santiago con medios de protección moi limitados. O que empezou como un malestar acompañado de febre traduciuse en 49 días en coidados intensivos. E empecé cos síntomas, con malestar, con a sensación de fiebre, sin ter unha fiebre termometrada, pero un malestar que xa non me daba moi boa espiña. E, bueno, traballando, surdiron estes síntomas, e xa falando cos compañeiros, fixen a PCR, a proba do coronavirus. Fun pa casa porque este era un turno de noite, fun a dormir e cando despertei xa estaba con fiebre, xa me chamaron que había dado positivo. Estuve 2 días aínda na casa facendo o illamento domiciliario, con medicación para controlar a fiebre, pero o terceiro día de estar na casa a cousa, cando me levantei pola mañá o terceiro día, estaba sin forzas, estaba moito peor, xa tuve que chamar que me viñeran a buscar para ir a urxencias e xa ali me fixeron unhas probas e xa viron que estaba moi limitado, que tiña que ingresar na UCI. E desde ese día, botei os 49 días al ingresado na UCI, con momentos algo mellores, algo de melloría, pero sobre todo con moitas complicacións, a cousa, todo o que podía ir mal, iba mal, surdía unha complicación, cando parecía que iba mellorando algo, surdía algo novo que, obrigou a intubarme outra vez, foi unha odisea. Recibía alta este luns e así o agardaban os seus veciños da parroquia de Esteiro. Xa tiña ganas de vir para poder ver a miña xente e, xa che digo, estou encantado, non esperaba, sabía que había esa expectación, sabía que a xente estuvo seguindo o proceso e estuvo en vilo, pero non esperaba este recibimento aquí, a verdad que foi emocionante, sí. A pesar de ter superado o coronavirus, Alberto ten por diante un longo proceso de recuperación. O que máis lle preocupa son as secuelas nun pulmón, que mesmo poderían ter que obrigarlle a pasar por quirófano. Desas secuelas propias do que é estar encamado durante tanto tempo, que perdes moitísima masa muscular, cando salín da UCI prácticamente non podía poñerme en pé, tiña que andar con un andador, non era capaz nin de sacarlle a tapa do yogur, o sea, estaba a cero. E, por outra parte, están as secuelas propias do daño que provoca o virus no pulmón, que teño que facer un seguimento e teño que ir ver como van evolucionando as lesións e, rezando para que a cousa se resolva da mellor forma posible. Tralo duro da súa experiencia, Alberto mira o futuro con optimismo, pero con cautela. Fai un chamamento a que non nos confiemos porque o virus segue aí e sen tratamento todos podemos correr a mesma sorte que el. Non podemos olvidar, como dicía, o sufrimento que pasamos dunha forma tan fácil e hai que seguir hasta que teñamos uns medicamentos ou que teñamos unha vacuna, algo que nos permita controlar a enfermidade dunha forma máis efectiva.